quizá tiñamos moi atada a fase de ascenso e chegou un momento que deixamos puntos que ao mellor nos facían falta, pois ao mellor para o día de mañán, pois ter a volta nas Eiroas en vez de ter que ir a Lugo, non? E ao mellor por aí pois vamos un pouquiño máis enfadadas ou máis fastidiadas por non conseguir ao mellor algún punto máis, pero bueno, a valoración é moi positiva porque un ano máis estamos metidas na fase de ascenso. Sí, como che decía antes, ao final chegan lesións, a temporada é larga e, joder, todo o mundo é importante, non tiñamos un plantel tampouco excesivamente longo como para permitirnos pois, ter moitas lesións, todas as lesións ao final anímicamente non só a persona lesionada, sino ao resto do grupo, pois tamén lle afecta, non? Ao final é un deporte de equipo e se non ten o compañeiro ao lado, o equipo non funciona. Bueno, moitos nervios, moita ilusión, moitas ganas, sería un objetivo moi bonito pois, chegar a cadar esa fase de ascenso. A ver, se para pasar a fase necesitamos ter outro partido de infarto e salir campeonas, témolo, pero se podemos levar menos disgustos e salir máis concentradas, ter un partido un pouquinho máis tranquilo, pois seguramente todo o mundo agradecerá. Si, ademais o Lugo é un rival co que sabemos xogando máis anos e os resultados suelen ser sempre moi axustados e moi igualados, entón eu penso que ao final, sobre todo en eliminatoria tan larga, os erros puntuales e os pequenos detalles van ser os que marcan a diferencia final. Bueno, moi contentas, con moitos ánimos, sempre é moi bonito, non? Toda a semana está a ser un run, a xente nas Eiroas, oye, moita suerte para o fin de semana, vamos vir a animarvos, e iso queiras que non, pois a xente nos entrenamientos tamén esa maxia tamén se nos contagia. Bueno, é un Lugo que é moi sólido defensivamente, encaixan moi pouquiños goles e, como che decía, son sempre partidos moi igualados, entonces elas saben o que nós vamos facer, nós sabemos o que elas fan, conocémonos moito e esos pequenos detalles que poden caer para un lado ou para o outro. Non, eu penso que o que lle serviu para todo o ano estar aí arriba, me imagino que seguirán pois, na mesma dinámica. A ilusión, as ganas e esa fame de salir ao campo e comer o césped, pase o que pase. A rolar con todo e con moita cabeza tamén ao mesmo tempo, sabendo que hai un partido de volta e que non rematan nos 90 minutos. Nos partidos hai moitas fases e, sobre todo, joder, un partido aí de volta, realmente, seguramente, do que pase aquí o domingo, non sea definitorio en ningún aspecto. Nas dúas áreas, o que máis acertado este, seguramente teña moitas opcións de levar a eliminatoria. Ao final, ainda que quedes a cero nos dous partidos, vas tirar unha tanda de penaltis que ao final, unha vez máis, a área vai ser a que vai a decidir. Sí, é importante controlar sobre todo esa ansiedade de decir vais-nos a vida, pero vais-nos a vida hasta certo punto, non? Que ao mellor querer ganar o partido de ida non te leva a chegar á volta con un resultado moi negativo, que teñas que chegar alá e teñas que remontar a eliminatoria. Que veñan todos e deixar a garganta, que nós agradecémoslo moito e é bonito ver as rapaciñas das escolas, nais, primos, tíos, que veñan todos animar e que isto sea máis e mellor.